De nuevo con todos ustedes. Recuerdan que hoy nos acompaña José Ramón Fernández eh, Morgade, Antonio Truitiño y Eladio Fernández. Eh, colectivos de la ciudad se alían para reclamar un pensión justo y gestionable de este asunto, opino ya José Ramón y también Antonio, y escuchamos, independientemente de que haya una segunda vuelta, como se suele decir, a Eladio. ¿Tu opinión, Eladio? Vamos a ver, mi opinión, voy a ver si, si son capaces de responder a la pregunta de antes, por qué estamos en esta situación, por qué no se aprueba. Entonces, espero, a ver se si podo eu aclararme e aclarar un poquillo esta cuestión, en base, pois, pues eso, sobre todo, pois, pues, creo que algo podo decir por a miña vida anterior, o que pasan nas corporacións, o que, como funciona isto, non? O plan xeral o plan é un elemento importante nunha ciudad, como en pobo, non? En Orense máis, porque é a capital, non? É un dato máis da política que se ven, da nefasta política que se ven facendo nos últimos anos neste, neste Concello. A ver, a cuestión é que estamos a unhos meses das elexións xerais, e agora todo se está facendo en base a esas elexións municipais. Na Corporación Municipal hai 27 concella, concellais que son elexidos por a, por a ciudadanía representante dos partidos. E non se puxeron de acordo para eh, pactar unha maioría, co cual está gobernando un partido en minoría. Un partido en minoría que lle está dando a posibilidad de gobernar a maioría. Entendámoslo, porque este é a raída a cuestión. Este é un Consello de Administración en que se elixe o eh, conselleiro Delegado que é o alcalde, pero o, o poder está no Consello de Administración que eh, pon trabas, tapa calquer resolución cando lle se interese. Por tanto, levamos tres anos que non se goberna absolutamente en nada. Por que? Porque o alcalde non ten poder. Entón, que pasa? Que A realmente son culpables todos. O plan xeral non se aproba porque todos son culpables. Os que non, os que non teñen o, o, o alcalde non é capaz de obter unha maioría, porque ten que ser un político capaz de pactar para conseguir unha maioría. Se si non, si non é capaz, os que están na oposición tamén non deixan gobernar. Entón, a cuestión é, o problema é todos. O problema é que só se aproban aquelas cousas que lles interesan, pois, sueldos, personal de confianza, etc, etc. Pero os que interesan, o que interesa realmente aos ciudadanos, un presupuesto, un pexón, non se aproba porque eso é o que eles queren chegar ás eleccións municipais sin que o alcalde tome, poda tomar decisións e o alcalde tampouco que é capaz de ter capacidade política suficiente para pactar e ter unha maioría. e nos encontramos con esta situación e este é o problema do de Orense desgraciadamente Bueno, a ver, votarlle a culpa a oposición porque o goberno non funcione me parece que non é normal, non? A oposición está precisamente para facer oposición e o goberno está para gobernar. Entón, eh, hai que ter claro eso. O sea, non se pode dicir que se o goberno é incapaz de sacar pa diante eh, pois os, unhos presupostos que a culpa da oposición será a culpa do goberno que non é capaz o que tú dicías de consensuar ou polo menos en chegar a acordos para o, con unha posición que se lle está plantean, plantexando alternativas como tamén lle están plantexando alternativas no tema do, no do PSO hai cousas que eh, algúns partidos teñen claros por onde teñen que ir sobre todo por o tema de eh, a integración eh, do AVE na cidade de Ourense que eso, Pa. Un, pa, un, pa un, algúns partidos é eh, unha cosa importante que, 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 que ten que contemplar o plan de, plan de o plan urbanístico é eh, que hoxe por hoxe pois eh, non está contemplado. Entón, por eso hai esas diferencias, pero é o que digo, habrá que sentarse e valorarse. Ora, interesa realmente sentar e eh, variar un plan que xa foi variado porque se variou en función de que pode favorecer, como sempre, a, a algún sector desta cidade, e por eso non queren chegar a pactos para manter o que está aí. Eso é unha cousa que hai que valorar, e cada un é cual para valoralo e eh, cando cheguen as eleccións, que creo que é o momento de decidir quen está acertado ou quen está equivocado. Eu simplemente un inciso, é que poña cho exemplo do que pasa en España. A oposición estaba na oposición, pero chegou a acuerdos para estar no goberno xa que se da que é o Partido Socialista, por eso che respondo, é dicir, que estando na oposición podes chegar a acuerdos para, go para gobernar. O que, que non se vota é... A... Ou para unha moción de censura. Ou unha moción de censura é gobernar. Pero é dicir, para, que para é dicir che, que, é que a... se me, me ven al pelo sí, por o que acabas de, de para, preguntar. Sí, pero para chegar a unha moción de censura como se chegou eh, no goberno de España, ten que haber sintonía entre todos esos partidos que aproban a moción de censura. Pero si non hai sintonía, é difícil facer unha moción. Pero a sintonía ten caber porque os representantes son elegidos para que gobernen, non se, go, non se eligen para a oposición. Bueno, tamén no... hai programas de goberno. Eh. Bueno, bueno, a veces no sintonía é interés. A, a veces eh, bueno. eh, máis que sintonía é interés. Hai programas de goberno que eh, a veces non coinciden. Entón, non por ir contra unha opción, eh, vale todo. ¿no? Hai que, que valoralo Antonio, si sí. Eu creo que podo volver a empezar a intervención por o de antes despois de tres intervencións, ninguén foi quen de poñer da mesa unha sola razón de peso pola que non se este a aprobar en, un orzamento. Sí, pero creo que creo que sobre vai ser... Pode estar de acordo Creo que, que oro, sobre dela vamos, sí. vamos ir ahora e asumes unha responsabilidade terrible. Vou empezar. A situación do Concello é absolutamente dramática e xa timos falado dela sí. en múltiples ocasións. É dicir, eu digo de verdade e sin ningún ánimo de ofender a ninguén, nunca recordo unha corporación de un perfil político, non sei cantas licenciaturas ten cada quen, pero dende logo de un perfil político tan baixo. É dicir, oense auténticas tropelías, é dicir, que formarían parte dunha antoloxía do disparate, como alguén pode decir con naturalidade que, que non fago os orzamentos porque se me jubilou non sei quen, ou que a culpa é dos funcionarios porque non sei que máis, etc. Hai, hai unhas, unhas frases que de verdad deberían formar parte deso. Pero despois vamos ao fondo da cuestión. Un plan xeral de ordenación municipal é moito máis que unha ferramenta para que se construan pisos, que é o que realmente percibe a cidadanía. A cidadanía cree que un plan será o de ordenación municipal, o que vai permitir é que aquí se fagan non sei cantas vivendas máis, que non fa falta ninguna, é dicir, en Ourense chegan e sobran as, as vivendas que hai, outra cousa é que habría que facer vivenda pública, outra cousa é que había que estructurar esta sociedade de outra maneira, e sobre todo había que conveniar coas administracións públicas e incluso que as empresas particulares para que determinadas calificacións urbanísticas permitiran o desenvolvemento de proxectos que para esta cidade trouxeran investimentos. Ese é o fondo da cuestión. Hai que non olvidar que o Plan Xeral de Ordenación Municipal leva unha memoria económica que debe facer posible hmm. o desenvolvemento de Política, Plan Antonio. Xeral. E aí habería necesariamente que implicar o resto de administracións. Dito isto, tomo a intervención do secretario xeral de Eh, do partido dos meus pensamentos, non da miña militancia, e digo que me parece... Conozco o Partido Socialista dos meus pensamentos, nah. PSP. <laughs> bueno, pois pues, pues por exemplo, pois pues por exemplo. Eh, pareceme que é arriscado mm, facer unha aseveración deste pelo referido á entrada do AVE na cidade. O PSOE ten a responsabilidade Primeira, de que o diseño de entrada do AVE non sea soterrado. É dicir, que o AVE non entre soterrado foi unha decisión que o Partido Socialista no seu momento levou adiante. E pareceme que é dunha irresponsabilidade tremenda. ainda estamos a tempo. agora volve a gobernar o PSOE, logo dicir eso implica que o Grupo Municipal Socialista debería levar eh, na súa proposta, debería negarse logo a aprobación deste pexón, eu estou absolutamente de acordo, porque non contempla esa entrada soterrada, e debería levar como proposta na súa eh, doutrina electoral, no seu programa, eh, que ese ave fora soterrado. Fíxense, eu dixeno mil veces, non discuto para nada a estación de Foster, dame igual, como que faca unha palleira, soterreno, xa faremos unha estación, soterreno, conveniemos cos aproveitamentos urbanísticos, eh, ca financiación externa, coas infraestructuras que nos teñen feito, xa faremos unha estación. Por lo tanto, volvemos á cuestión eh política. De quen é Antonio a responsabilidade xeo baixo teu punto está. Está. Cer, eh, xo Ramón, xo de vista? É decir, eh estamos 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 que estamos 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 porque que non hai acordo nin hai desacordo, é que non hai nada, hai inacción. Claro, pero... Hai absoluta decir, inacción. O, o resto son eh, eh, suicios eh, a priori, é dicir, eu podo... Efectivamente, a mellor tú e eu discrepamos ideolóxicamente, pero millor, se si nos sentamos acabamos encontrando algús algúns mestres pero se si non nos sentamos non imos nin a acrescentar as nosas discrepancias claro, claro. nin buscar puntos de acordo e iso é eso. o verdadeiramente sobre todo eso non claro, encontrar que, puntos de acordo claro é Cade que o, mínimo, o verdadeiramente mínimo. casi casi humillante para os cidadáns que temos a 27 persoas sentadas no Concello Urense que son incapaces de mm, manifestar publicamente as súas discrepancias logo de poñelas encima da mesa mm. A que xeo terrible. A ver, eso, as a ver, va. está, as, bueno, primeiro teño que hacer un un matiz a Antonio, están aquí como José Ramón Fernández Morgade, non como secretario xeral partid, do Partido Partido Socialista. Non, si, non, no, dos si pensamentos do partido, dos pensamentos, recordate. porque se si for de outra forma igual estaba falando de outra maneira, <laughs> no? estuvo Estivo dando unha opinión persoal que non ten nada que ver co cargo. Exactamente, co cargo que co no partido. Entonces, eh, por outro lado, eh, hai reunións, como que non hai reunións? Si que hai reunións. Si, si. hai reunións, hai comisión de goberno, si. se, claro que falan, como non van falar? O que pasa que non, hai, non se chega a un acordo. É outro tema. Pero tampouco se pode dicir que non se senta nin que non fala. Bueno, José Ramón, que Me, sin dúda eh, alguna ten claro. moitísima, moitísima máis e mellor información que eh, camín se, sobre, sobre o que se debate nas xuntas eh, de área. Eu gustaríame pois eh... coñecelo. E, e, e a ver. Falar claro, falan o, pero non se te entende. Claro, o, porta, claro, o portavoz. Claro. Mu... gustaríame, o por... gustaríame coñecer o portavoz eh... municipal. <coughs> feito moi do Partido Socialista leva feito <coughs> moitas rodas de prensa explicando o seu posicionamento sobre o tema do Pero despois de, de, de salir dunha reunión fallida. Pero sí, claro, despois Pero ¿Sí? despois de salir dunha reunión fallida. Si, claro, reunión do goberno. Pero como reunións de goberno? Claro, é donde se tratan estes temas. Non, pero vamos a ver, se si hai eh, si que hay discutir... Entón hai unha reunión onde se vai facer, tense que facer no Concello, entón. Bueno, o no eh, facer... que pasa é que a mi yo estamos falando diferente, ah, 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 tampouco ah, quero ah, tomar máis protagonismo. Venga, Eladio. A ver, eu como non teño atadura ningunha de ninguna cosa, vou a falar máis claro que podo decir. En Orense, a Corporación Municipal, eh, con elo este problema do, do Peixón, ten un principio desde o día siguiente as eleccións que é o Partido Socialista non pode gobernar se non é co Partido Popular ou con democracia orensana. Co Partido Popular non, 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 non vai a gobernar e con democracia orensana tampouco vai a gobernar porque non quere que democracia orensana que ten máis concellais co Partido Socialista poña alcalde e poda nas seguintes eleccións eh, facer Un, un desaguisado no Partido Socialista. Entón, non lle vai dar nunca o poder. Entón, a cuestión é, temos que poñer un alcalde, poñamos o Partido, o Partido Popular, que así, así o votaron, pero non lle vamos a deixar facer absolutamente nada que tiña trascendencia. Entre eh, yo, ya, ya, yo, yo as dous asacios as que máis trascendencia teñen nun, nun ayuntamiento é o pexón e os presupuestos. Entón, non lle deixan nin aprobar os presupuestos, entón están mareando a perdiz esa é a cuestión entón, todo o que queramos falar pero con, con eses principios encima da mesa temos o que temos, elevamos tres anos mareando a perdiz, eh, non vai haber absolutamente nada a ver, ela, eu discrepo con ese, con ese tema primeiro, vouche por, vou por un exemplo para que vexas que, eh, que non comparto o tema porque tampouco é así eh, houve unha modificación de crédito que foi aprobado por o Partido Socialista para facer o plan de obras da cidade Perdón? O plan de, un plan de obras na cidade. 25 millóns de euros, se si non recordo mal, uh -huh. modificación, non sei se foron 15 ou 25, bueno, modificación de euros uh -huh. e modificación de crédito para facer un plan de obras. E aí eu tuvo o apoio do Partido Socialista porque creía que era importante para a cidade. Pasaron dous anos, executouse, o cinco, según o interventor municipal, executouse o 5,25 dese plan de obras. E ora queren plantexar outro plan de obras. Entón, dicen, é que a oposición non nos apoia desde como vamos a apoiar con a modificación dun crédito para un novo plan de obras, se si hai casi un 90% máis dun 90% mm -hmm. sin cumplir do anterior. Bueno, pero bueno, cando eh, estamos a pegar no esa esa aprobación do plan de obras que evidentemente era un tema de eh, non querían quedar pareceme ben, mal, cos os veciños que proponían todo eso, e, lógicamente, pues, está na política e non queren quedar mal. Pero, claro, ao non aprobar o plan general, ese plan de obra e esas modificacións, e eso ten problemas, por iso está na situación que está. Quer a cuestión... Non, non, eh, non, o no, no, plan de sí, non es... no, ten nada que ver con ese plan de obra. Pois, pues, pues, un... para nada. Sí, no, vamos sí. a... Que estamos para rematar, que dan segundos, nada, Antonio. Nada, solamente unha cosa. Vemos que non estamos a falar de política. Política é outra cosa. Es decir, un plan de obras un alumiado público, uns bancos, unas farolas, para iso non faz falta sentar a 27 tios ali. Isto pode facer perfectamente o conselheiro de infraestructuras ou pode facer moito mellor o jefe de servicio. Para eso van os funcionarios en estorbos. Política é outra cousa. Política é conveniar a nivel de outras administracións públicas, é traer fondos, dirixir cara onde quer ir unha cidade como orientamos o plan xeral. Esas infraestructuras que están todas sin facer nesta cidade, porque non hai un alcalde que lidere, non hai uns partidos políticos que eh, se rebelen diante dos seus. Miren, a, a Circunvalación Norte está presupuestada desde hai 18 anos ou 20 ou 26, 26 anos parece, e non acaba por facerse. Penso que foi a Menofis IV que Natón. Faraón. o que puso a primera... Política y otra. <laughs> bueno, es que nos hemos quedado sin tiempo. Pase usted un buen fin de semana. Muchas gracias. Gracias, Buenas Ramón. Gracias. Antonio, a disfrutar. Un pues buen fin de semana. A, re a regalarle a <laughs> eh, Eladio, un placer. Igualmente, gracias, ¿no? a todos ustedes también. Buen fin de semana. El lunes, con más noticias, por aquí nos tendrá para comentarlas. Disfruten, amigos.